Benvidos á Corte do Director. Hoxe falamos da peor adaptación ao cine que se fixo dun material escrito nun cómic. A Liga dos Homes Extraordinarios é unha novela gráfica escrita por Alan Moore que se adaptou ao cine de mala maneira e fixo que o tipo se planteara deixar de vender os seus dereitos para facer películas. Pero, como lle pasa o mesmo camín, o sea, que é adicto aos xogos de mesa, pois ten que seguir vendendo dereitos para que fagan películas. Oh, no. Bueno, sí. A película comeza a finais do século XIX cando se vai a ocorrer o que todos sabemos, a Primeira Guerra Mundial, pero como non o sabían, non lle podían chamar Primeira Guerra Mundial. Bueno, para o caso, hai unha serie de atentados en Londres e en Alemania ante sitios onde se estaba a producir material militar. O cal, o goberno inglés empeza a reclutar a unha serie de criaturas con poderes, por chamarlo de alguna maneira, para saber quen hai detrás destes atentados e que non se produzca a Primeira Guerra Mundial, aínda que non sabían que iba a ser unha guerra e moito menos que iba a ser mundial. Así, nesta película temos reclutamento de personaxes como Alan Quatermain, Tom Sawyer, o Dr. Jekyll, Dorian Gray, o Capitán Nemo, o Home Invisible e a muller de Drácula. Bien, Reed. Cuente conmigo. You son of a bitch. I'm in. You son of a bitch! I'm in! You son of a bitch. I'm in. You son of a bitch! I'm in. You son of a bitch, I'm in. You son of a bitch! I'm in! Bueno, ahora veñen os spoilers, tanto do filme como do cómic. E a diferencia dun produto a outro. Alan Quatermain, no produto original, era un señor que era adicto ao opio. En cambio, parece ser que o noso gran actor non quería verse relacionado con un personaxe adicto e o quitou do guión, o cal perde toda a gracia de Alan Quatermain. Detesto hacerme viejo. No cómic, o reclutamento dos personaxes faise aos poucos, tendo unha historia para o reclutamento do Dr. Jekyll, unha historia para o reclutamento do Home Invisible, unha historiaza onde o grupo vai a investigar porque nunha especie de colexio parece que se producen embarazos debido ao efecto do Espírito Santo e non, é que aí está o Home Invisible. Pero bueno, non quero facervos spoilers de todo. O malo no cómic inicial é Fu Manchu, que se enfrenta a Moriarty, que en todo momento estivo escondido tras a figura de M porque quería acabar con Fu Manchu e Fu Manchu quería acabar con Moriarty, entón hai unha gran escena de enfrentamento aéreo ou algo así. En cambio, a película toma unha decisión axeitada dentro do que é que hai un traidor dentro da liga que vai tomando os planos do submarino, ADN dos protagonistas, etc., para producir en masa esas criaturas e así poder gañar unha guerra mundial. Pero, por a contra, o CGI desta película envelleceu moi mal. Outra cousa que xoga mal desta película é que a poboación non estaba acostumada. Nós, como espectadores, non estábamos acostumados a películas protagonizadas por moitos superhéroes á vez. E moito menos por moitos superhéroes á vez que non foran presentados con películas previas. Polo visto, durante a rodaxe houve unha inundación do set, o cal fixo que a película fose aínda moito máis putre, porque non había medios, xa que a inundación se cargou gran parte da metraxe. Eres muy complicado. Ya estoy lista para mi alegato final. O cómic é superinteresante porque son personaxes turbios. Son personaxes non adaptados á súa realidade, son personaxes deplorables que fan cousas heroicas. Pero a súa adaptación á película é mala, con un CGI pobre e con un guión mediocre, o cal nos leva a unha puntuación nefasta. O cómic estaría nunhas 7 filloas sobre 10 filloas, pero que a adaptación filmográfica son unhas 4 filloas sobre 10 filloas. É unha cousa máis. Dadelle like, subscribide
esas cousas que se dicen ao final dos vídeos de YouTube.